alcalde, señoras concelleiras, señores concelleiros, autoridades, señoras e señores, bos días a todos. Despois de pasar todo un ano, encetamos no día de hoxe as festas máis senlleiras de Ponteareas, o Corpus Christi 2006. Estoulles convencida de que os momentos de ledicia hai que anuncialos e darlles pulo, darlles moita sona. Por elo, a tan só unha semana do día grande do Corpus, seña de identidade de todo o pobo e espello de tradicións que van pasando de avós a netos, hoxe domingo 11 de xuño recibimos neste Salón Rexio da Casa do Concello o Pregoeiro 2006. Temos tan só 7 días por diante para adobiar as rúas da vila, que van vestir nun novo milagre de traballo conxunto de horas e horas as súas mellores galas de debuxos incribles que, como sempre, arrecenderán a flores e que pintarán de mil cores o asfalto e a inmortal pedra. O pasado ano, a Festa do Corpus de Ponteareas foi presentada con toda a honra no Palacete Mendoza de Pontevedra, sede da Xerencia do Padroado de Turismo Rías Baixas, onde luceu en toda a súa sinxela beleza unha alfombra pontearea e a testemunha dos tapices florais en grandes fotos murais. Desta vez, o Concello presentou a grande Festa do Corpus apoiando a presentación cun audiovisual feito polo Canal Tea Televisión para espallala por algunhas poboacións do veciño Portugal e a grande cidade do sur galego onde permaneceu nas instalacións do Marco no corazón cultural de Vigo. Unha iniciativa que abrangue preto dun millón de persoas, potenciais visitantes do noso Corpus, para o que tentamos tamén de acadar o nomeamento de festa de interese turístico internacional. Ali estaba o alcalde da vila, que hoxe tamén preside este acto da lectura do pregón que nos reúne neste Salón Rexio da Casa do Concello, no mencer do Corpus 2006. Con todos vostedes, pois, don Salvador González Solla, alcalde de Ponteareas. Amigo José Teixeira, compañeiros de Corporación Municipal, ben queridos alfombreiros, amigas e amigos. Antes de nada, permítame que Rosa Tebar, que é a presentadora, hoxe tuvo un problema, un percance ahora a última hora, o seu marido acaba de ser levado a unha ambulancia, pero ela, como gran profesional, está aquí apoiando este pregón e esta lectura. Gracias, Rosa. Ben, Ponteareas vive xa, dende hai varias semanas, unha experiencia que anualmente transforma a vida da nosa vila, que muda a normalidade das nosas existencias e nos vencella a todos na empresa común, ilusionante como poucas, de preparar os alfombrados florais que as boas xentes de Ponteareas confeccionamos para celebrar a festividade do Corpus Christi e honrar o paso da procesión do Santísimo Corpo de Deus polas rúas e prazas da nosa vila. Unha tradición que nos identifica, na que todos os pontareáns nos sentimos representados, un costume que se dilata no tempo e que conforma na actualidade unha das manifestacións máis sinaladas do patrimonio cultural de Galicia. O próximo ano 2007 cumpriránse 150 anos da primeira mención documental que conservamos referida á confección das nosas alfombras. Velaí un importante compromiso que este Concello de Ponteareas asume con ledicia para conmemorar, como é de xusticia, esta efeméride que nunha nova oportunidade testemunhará a importancia e trascendencia da tradición alfombreira da vila de Ponteareas. Pero hoxe estamos aquí reunidos para escoitar o pregón que anualmente convoca a veciños e veciñas de Ponteareas, as xentes do condado e a todos cantos nos escoitan para a celebración da nosa gran festa, a Festa do Corpus. Nesta oportunidade, cábenos a honra que teña aceptado esta encomenda o noso ben querido veciño e amigo José Teixeira Alonso.
Quen en Pontareas non ten escoitado falar das súas fazañas deportivas? Quen non ten cruzado en algunha oportunidade con este deportista vocacional que tantos éxitos ten aportado ao palmarés do deporte pontareán? Gañador en diversas competicións internacionais, medalla de bronce nos Xogos Mediterráneos, campeón de España e de Galicia en diversas oportunidades, membro daquel lexendario equipo da Sociedade Deportiva Xuvenil de Pontareas, que no ano 1953 proclamouse campeón de España por equipos, no que participaban, a máis de José, o seu irmán Antonio, fallecido, para o cual eu pediría un gran aplauso xa aquí. Enrique Fleitas e Horacio Rivero. Numerosos foron os trofeos, as distincións e as medallas que acreditan a calidade deportiva de José Teixeira, que na década dos anos 50 colocou a nosa vila de Pontareas nun lugar de privilexio no palmarés atlético español e galego. Pero un éxito deportivo deste nivel, e sobre todo naqueles anos, é froito do esforzo, do sacrificio, da capacidade de traballo e da ilusión dunha personalidade excepcional como é a de José Teixeira Alonso. Non existían daquela os amplos equipos de apoio, de asesoramento, de tecnificación que hoxe acompañan na actualidade aos nosos deportistas. Tantas veces foi o propio José Teixeira, nado nunha humilde familia, quen tivo con gran esforzo que pagarse do seu peto os gastos dos seus desplazamentos e estadías para competir. Naqueles anos, todo xiraba en torno á capacidade do deportista, ao seu bon que facer, ao seu traballo, permítanseme a expresión artesanal, como nos son os nosos alfombreiros. Aí está o segredo do seu éxito e o noso prestixio como nosa vila do Corpus. O amigo Teixeira integra ese abano de grandes deportistas que ten nado en Pontareas. Os xa mencionados Enrique Freitas, Antonio Teixeira e Horacio Rivero, xunto aos sempre lembrados irmáns Rodríguez Barros, quen con Álvaro Pino e Suso Carballido e tantos outros teñen dado a Pontareas días de éxito e satisfacción. Semellante éxito e satisfacción nos cabe a xentes de Pontareas por acoller na nosa vila unha capacidade de esforzo tal, un xenio artístico que fai posible que cada ano se renove, con nova vitalidade e ilusión, a nosa festa grande, a festa do Corpus Christi, coa súa requintada expresión dos alfombrados florais que o vindeiro domingo transformarán a nosa vila. Ornarán de xeito sin paragón as nosas prazas e rúas e encherán o espírito das xentes de Pontareas dunha especial satisfacción por cumprir un ano máis coa chamada dunha tradición que pola súa efemera entrecondición logra transformarnos a todos, igual que aos nosos visitantes, que ao contemplar este prodixio de sabiduría dos pontareáns síntense atraídos por tanta e tan desbordante beleza. Hoxe, meus queridos amigos, con este acto cumprimos tamén unha débeda que as xentes de Pontareas, os veciños e veciñas deste municipio, os seus veciños de Arcos e de outras parroquias, tiñamos cara a José Teixeira Alonso, pois coa súa designación como pregoeiro do Corpus rendímoslle unha homenaxe ata agora non realizada. Gracias, José, por ter aceptado este convite do Concello de Pontareas e gracias, sobre todo, pola túa traxectoria deportiva e polo teu agarimo cara a Pontareas e as súas xentes. Pero tamén é obrigado hoxe expresar nunha nova ocasión, e nunca serán bastantes, o noso recoñecemento agradecido a todos os pontareáns, de todo xénero e condición, que ao longo destes días traballan arreo para acadar ese milagre anual que son as alfombras de flores. Vós, queridos alfombreiros, custodiades o cerne da nosa identidade. Mantedes acesa esa ilusionante capacidade que ten Pontareas e as súas xentes e que garanten o progreso e desenvolvemento desta nosa terra. Gracias a todos vostedes
pola presencia neste acto e felices festas. E o noso grande agradecimento e recoñecemento a José Teixeiras e felicidades a toda a súa familia. Viva o Corpus de Ponteareas, viva Ponteareas e moitas gracias a todos vostedes. Pois xa escoitaron todos vostedes o noso alcalde que presentou o noso flamante pregoiro deste ano. Tricampeón de España de 3.000 metros obstáculos na década dos anos 50, José Teixeira é o pregoiro do Corpus Christi 2006. José Teixeira Alonso, nado en Ponteareas, proclamábase campeón de España de 3.000 metros obstáculos no ano de 1951, establecendo unha nova marca nacional. Nese mesmo ano, Teixeira proclamábase campeón de España de clubes de cross nas filas da Sociedade Deportiva Juvenil de Ponteareas. Voltaría a ser campeón de España en 1953 e 1955, a máis de proclamarse campeón da proba de 3.000 metros obstáculos do triangular París-Barcelona-Stuttgart, reforzando o equipo de Cataluña. Récord de España, con 9 minutos 10 segundos, e segundo atleta do mundo en 3.000 metros obstáculos. Medalla de bronce nos Xogos do Mediterráneo, celebrados en Barcelona en 1955, para o que de primeiro tivo que se proclamar campeón galego e de seguido campeón de España. José Teixeira vai ser quen de ler o pregón do Corpus Christi 2006 para todos vostedes que neste acto representan a todo o pobo de Ponteareas. Deixolles, pois, co pregoiro don José Teixeira. Pregón do Corpus Christi de Ponteareas 2006. Estimado alcalde, señoras, señores conselleiros e Corporación Municipal, amigos todos, señoras e señores, poucas cousas poden chegar ao fondo do corazón dun home que como quen lles fala, anda xa curtido en anos e en experiencias, pero asegurolles que, dende que recibín a encomenda de realizar este pregón de Corpus Christi, as emocións golpéanse a raudales. Poucas cousas resultan, pois, máis gratificantes que recibir este recoñecemento dos teus veciños, dos mesmos que saben dos teus éxitos, pero tamén dos teus fracasos. Das virtudes sé é que hai e dos defectos que certamente abundan. Eu síntome especialmente halagado por ese acto, polas cariñosas palabras da presentadora e do señor alcalde. Pero non estou aquí nesta tribuna para falar de José Teixeira, senón para convidar a todos os meus queridos veciños, a todos os visitantes, a todos os que nos escoiten ás festas do Corpus Christi, que chaman á porta da súa cita anual. Lémbrome daqueles anos da infancia, nos anos da posguerra e da fame, como xa daquela a festa do Corpus que tiña unha dimensión moito máis reducida de transcendencia local. Xa nos involucrábamos todos, a todos nos atraía e abranguía. Daquela sí que se traballaba e recollía do material por montes e veigas encamiñadas de varios kilómetros. O deseño das alfombras do material de veigas encamiñadas de varios kilómetros. O deseño das alfombras, todo manual, sen plantillas, sen ordenador, senón con un compás e unha tiza
sobre os adoquíns que entorpecían de xeito terrible o labor. O Corpus ten o encanto, ou o mellor diríamos o engado ou feitizo que a todos os pontereanos nos atrae, de ser unha labor colectivo ao que todos somos convocados, xuntándonos por enriba das nosas diferencias, dos nosos criterios, dos desacordos e de unha labor colectivo onde todos son importantes, onde todos son necesarios. Necesarios é a quen cede o seu portal, o seu local, o seu baixo, para que ali se poida desfollar para guardar o fresquiño o material. Necesarios son todas as mulleres que día tras día, a tardiña, faga frío ou, máis ben, abafan de calor, xúntanse para preparar o material desfollando mirto, mimosa, carriza, hortensia, durante horas e máis horas. Necesario quen aporta material, que percorre quilómetros e quilómetros para acadar árnica, para atopar aquelas plantas de mirto que se precisan, conducindo, recollendo e gastando. Necesario os que nun derroche de imaginación idean o deseño da alfombra buscando en revistas, en apuntes e en lembranzas, para preparar os dibuxos, as imaxes que logo se plasmarán sobre a rúa. Necesarios son os que preparan a plantilla e aportan e logo ao serán da véspera marcan a rúa. Necesarios, mellor dito, imprescindibles, os rapaciños que con unha ilusión sen parangón traballan arreo no perfilado a que garanten a continuidade da nosa festa. Eles son a nosa máis grande ledicia. Necesarios os que na noite de Corpus súmanse a este traballo común, os que reforman a patria, os que retornan a patria chica e os que, enmeigados pola maxia do noso Corpus, ano tras ano renovan a súa cita nas alfombras de Corpus. Necesario os que, cheos de agarimo, convidan a cafés, refrescos ou mellor, aínda a un quente chocolate, aos alfombreiros que recuperan así as forzas no seu esforzo e fatiga. Necesarias a xente do Concello que aportan material, iluminación e axuda para a confección dos nosos alfombrados. Todos somos necesarios e o maior mérito e atractivo do Corpus de Ponteareas, todos traballando e esforzándose como unha competición atlética, nunha carreira de relevos, cada quen facendo o seu traballo con sentidiño, con dedicación e con ilusionante tesón. Pero no Corpus Christi de Ponteareas, este traballo inmenso non é para acadar un premio ou unha recompensa. Aquí non hai ouro, prata ou bronce, non hai podium ou premio. O traballo ben feito é o premio ao que o noso Señor, ao seu paso, poida ser honrado por ese derroche de beleza que son as súas alfombras. Queridos veciños, todos somos precisos nesta festa, todos somos convocados. Acollamos esta chamada con xenerosidade para traballar con devoción e con ilusión nas nosas alfombras, donde o convencemento de que así fortalecemos a nosa querida vila. Empurramos todos cara ao seu progreso. Reitero a miña gratitud á Corporación Municipal de Ponteareas pola deferencia de terme honrado con este nomeamento de pregoeiro do Corpus. Agradezco o cariño de todos cantos vostedes achegando nesta mañá a este acto e, sobre todo, a todos os ponteareáns quero vos dicir felices festas. Gracias.
Pois don José Teixeira xa forma parte da historia do Corpus a partires de hoxe, que foi o seu pregoiro. Así que agora, para que lle quede un pequeno recordo, unha pequena lembranza, o alcalde de Ponteareas vai facer a entrega pois precisamente deso, dun recordiño para que vostede o guarde con todo cariño. E quereríamos aparte deste pequeno agasallo, a Casa do Concello tamén vai formar parte do fogar e da casa do señor Teixeira, de toda da súa familia, porque a teñen todos vostedes feita en bronce como lembranza dun acto tan importante e senlleiro como o de hoxe. O alcalde fai entrega tamén do libro, dun libro que eu lles recomendo a todos, que polo menos miren os santos, como decía a miña avoa, porque é unha lembranza de Ponteareas moi ben feita, de verdade, para don Xosé Teixeira tamén. E agora pregaríalle a dona de don José Teixeira, a señora de Teixeira, que subise, por favor, porque o alcalde e todos os ponteareas queremos facerlle entrega dun ramo de flores. Somente me queda desexarlles un corpus moi feliz, os alfombreiros e a todo o mundo. Xa sei que vai ser moito traballo a fin de semana que ven, pero despois paga pena. Gracias e bos días.
Música